Bienvenidos un día más a otro episodio de nuestro podcast Pimaleón. Hoy mi compañero Jesús y yo tenemos la enorme fortuna de contar con un pianista soberbio, que estuvimos viendo muchas cosas de él. Abe Rábade, buenas tardes, Abe, ¿qué Moi boas tal? tardes. Boas tardes. Encantado de estar aquí con vos. Buah, Gracias polo convite. Es un placer de verdad muy grande, muy grande. Igualmente. Estamos de novo na nosa casa. En Vitruvia. Vitruvia. Sí. Sí, señor, moito nos gusta, Pedimoslle que baixasen o volumen da música ambiente e quitárona directamente. Aí está. Bueno, yo quería empezar un poco como más o menos como empiezo siempre con todos los artistas. Quería saber cómo empezó todo, ¿no? O sea, incluido tu sentimiento hacia la música desde pequeño. ¿Cómo la sentías cuando eras pequeñito? Wow, ti sabes que estas preguntas iniciáticas son as máis difíciles de todas, porque tes que son moi bonitas, Entrando fuerte. claro, e moi interesantes porque como é a pregunta de romper o xeo en casi todas as entrevistas, é a pregunta que vas respostando dunha maneira río ao longo da túa carreira. É dicir, vas matizando, vas buscando unha maneira retrospectiva de incluso contradecir ás veces, ou polo menos dialogar con respostas que deches anteriormente. Eu non sabería decir unha soa causa pola que eu sou músico, pero sí esbozar algo. Ti que és artista plástico sabes deso un rato largo, non? Entón, esbozar unhas cantas cousas. O caldo de cultivo, o contexto. Penso que o contexto é moi importante. Meus pais son escritores. Meus pais desde pequenos fixeron algo con miña irmá María do Cebreiro e conmigo que lles agradecerei toda a vida, que foi educarnos valorando o inmaterial. Valorando o que son as cousas inmateriais, que é algo que ten moitísimo mérito. Tamén eran outros tempos, supoño, non? É dicir, na miña casa, por exemplo, sempre se foron a conferencias literarias, a recitas de poesía, a concertos desde que éramos pequeniños María e eu. Nos coñecemos, pois, mira, desde a Gonzalo Torrente Ballester, a Xosé Saramago, a Carlos Casares, a un montón de ilustres escritores e escritoras que para nós eran amigos de nosos pais e non sabíamos que tiñan tal relevancia hasta pasados moitos anos. Entón, ese caldo de cultivo, esa educación nuns valores inmateriais, e insisto no inmaterial porque eu penso que cando máis adiante te encontras coa parte de oficio que ten a música, que non é solamente todo mística e todo inspiración, daste conta dos valores férreos que supón, paradóxicamente, esa digamos que educación na valoración do inmaterial. Valores férreos digo porque si realmente sintes a música dentro, sintes a necesidade de facer música, de expresarte a través do medio artístico dentro dunha forma tan forte, porque digamos que fuches criado neses valores, convirtes en algo irrenunciable. Entón, eu de algún xeito sentín que a expresión artística, e en concreto a pianística e a vocal, porque miña irmán e eu empezamos na música cantando, de nenos, nun festival de canción infantil chamado Cantareliña, que organizaba un grupo de folk que se chamaba Os Araivas, en San Sadurniño. E gañamos ese premio con 4 e 5 anos cantando unha canción infantil escrita por nosos pais, gravamos no estudio da Radio Galega con Pablo Barreiro, é dicir, eu recordo a día de hoxe co micro colgado chamome do polvo da touza longa, cantando a canción aquela, que bueno, que moitos dos meus coetáneos compañeros a cantaron de nenos tamén. Entón, despois veu o piano moi pronto tamén, con 4 ou 5 anos veu o piano xa no Conservatorio de Santiago, despois veu pasar a unha escola onde se ensinaba solfeo con jazz, pero todo isto nun caldo de cultivo moi propicio para que puderas enganchar, eu casi diría, no contexto no que a mí me educaron, con calquera tradición artística, con calquera disciplina artística. Eu primeiro diríache que eso foi fundamental, ese contexto. E despois eu lembro, xa no conservatorio, que foi un paso moi breve, pero xa tocando piano no conservatorio, lembro que a raíz do primeiro profesor de piano que tiven, do que non lembro o nome, lamentablemente, encantaríame recoñecelo de novo, porque foi como un ano moi fugaz, e tamén eres pequeno, non sabes moi ben que che da clase, se o profe de piano non lle pos nome, éramos 5 ou 6 na clase. Pero lembro que a raíz do que ele nos ensinaba, a mí sí que me gustaba moito velo tocar, e ver a plasticidade, ver o en serio que tomaba aquelo, o meticuloso que era co cuidado do instrumento, eso sí que o lembro moi ben. E lembro despertar a vesta, xa moi pequeniño a vesta, da experimentación, esta sería o meu segundo esbozo de contestación á pregunta, espertar a vesta
de experimentación con un instrumento que desde entón é o meu amante. Ese instrumento é o meu amante. Eu de pequeno non lle pos ese nome, pero é ese tipo de relación que tes. É unha relación de complicidade moi estreita. E é un laboratorio de ideas. E lembro desde moi pequeniño probar unha escala que me acababa de aprender, experimentala de arriba a baixo, de baixo a arriba, nun piano con arpa de madeira que tiñamos na casa de meus pais. E aí xa recordo o xogo, a experimentación, o afán por buscar, por recrear, por expresarme a través de aquelo, sin prácticamente saber ler música, sin prácticamente ter aínda nocións, pero eso xa empezara, xa se despertara. E é un pouco que che podo contestar, igual é un pouco vago, pero aí empezou todo, diría. Espera. Vamos a unha pregunta. Chegaches o piano pasando por outros instrumentos no conservatorio ou foi un amor a primeira vista? Foi amor a primeira vista, Sí, eu diría. porque 4 ou 5 anos... Sí, pero porque eu penso que claro, vai máis alá de feito, mira, seguindo co esbozo da contestación. O meu avó, de quen eu levo o nome, o meu nome completo é Abelardo. O meu nome completo é Xesús Abelardo. Meus pais puxéronse moi creativos cos nosos nomes, non? María do Cebreiro e Xesús Abelardo. Son fabulosos, sempre fago a broma. Bueno. Sempre fago a broma, pero claro, eu deixei nun nome cortiño para que non tivera tanta ampulosidade a hora de dicilo, pero o de ave vende, bueno, pois de cortar a vez, non? Eu levo o nome de meu avó. E meu avó, por vía materna, era xastre de toda a zona de Becerreá, da montaña luguesa, pero era o acordeonista da zona. Entón, sabía un montón de cancións da época, era un tipo moi ingenioso. Eu non o coñecín, porque el morreu cando tiña 1 ano e medio, pero miña nai sempre conta que el collía as cancións da época, entón puñelles letras satíricas coas cousas que pasaban no barrio. Entón, algunhas letras cantabas oficialmente no baile, pero despois, entre os amigos, cantaba a versión satírica. Entón, por exemplo, a canción aquela tres cosas hai en la vida, salud, dinero e amor, e el que tenga esas tres cosas de gracias a Dios. Entón, el desde forma satírica, co sistema de tasas que había da cartella de racionamento, decía, tres cosas hai en la tasa, azúcar, aceite e arroz, el que tenga esas tres cosas que le dé gracias a Dios. É dicir, cambiaba as cousas de xeito ingenioso, era un tipo como moi vivo. Claro. E eu diría, tamén volvo a facer retrospección, eu diría que os meus xens jazzísticos veñen en parte de aí. De un tipo con ingenio para a súa época, coas cancións da época cambiando. O jazz ten moito desto. O jazz non se pode concebir sin ese arquetipo tan junguiano do trickster en inglés, que en galego podíamos chamar o rillote ou o pillabán. O que pillabán? O bufón. O pillo, sí. O bufón, o sea, o bufón históricamente que está, de alguna maneira, en contacto con todos os rexistros da sociedade. Vale. É dicir, está co culto, co popular, non ve división entre o culto e o popular, e esa é a maravilla, non? Do jazz e tal. E contestando o que estabas dicindo, no fondo, claro, falo de meu avó porque el, sendo acordeonista, tocando instrumentos de tecla, tendo tamén un harmonio, que é unha especie de híbrido de órgano, non sei se coñecedes o instrumento, é un instrumento maravilloso, que tes que dar o fuelle cos pés. Ajá. Sí, lo conozco. É precioso, un instrumento precioso. El tocaba instrumentos de tecla. Entón, a elección do instrumento ven tamén un poquinho por aí. Miña nai sempre en contacto coa música, ainda sendo escritora ela, meu pai con moi bo oído musical, pero sí eu confeso que era o que decías ti, Jesús, ahora, que para mí foi amor a primeira vista co instrumento. E esa sensación orgánica de sentir as teclas físicamente, eu ainda teño a día de hoxe, non? Que, a ver, hai épocas da vida nas que a relación co instrumento, sin chegar a ser odio, é tirante. Sí. É tirante. Pero en épocas nas que estás reconciliado co instrumento, nas que estás como formando unha unidade, hai moi poucas cousas nesta vida que sean tan reconfortantes. E eso sentino desde sempre. Mira que toco outros instrumentos, toco batería, toco contrabaixo, toco saxo, pero que sucede co piano é de amante de por vida. O sea, aí non... Sí. Entón, vale. Amor a primeira vista, eu diría. No se me ocurrió una pregunta ahora. Bueno, hace un rato que te conocemos, pero bueno, seguimos tu carrera. Entonces, se me ocurrió preguntar de ahora, a raíz de escucharte cómo te expresas, ¿tú qué papel, en tu caso, si quieres lo puedes extender al resto de los artistas, pero en tu caso, qué papel crees que juega en la educación, sobre todo la educación del hogar? Sí. La educación hecha con libertad. É fundamental.
É fundamental. Eu por eso foi, a raíz da tua primeira pregunta foi automáticamente o que quixen puñer de manifesto. Porque precisamente, con respecto a unha conversa que estábamos tendo fora de micro, non fora de cámara, entronca perfectamente ben nesa conversa. É dicir, eu agora que teño unha nena de 12 anos, doume conta perfectamente ben que a miña labor é habilitar, é acompañar que se podan producir unha serie de cuestións para que a decisión que ela tome, as decisións que ela tomen sexan feitas de xeito informado. Iso é o que un ten que facer, é dicir, crear o caldo de cultivo apropiado para que esa persoa teña autonomía na medida do posible. Evidentemente ti vas a ser tendencioso, porque todos temos unha ideoloxía, todos temos unha serie de hábitos que incluso nos atravesan sin facelo conscientemente. Pero, de alguna maneira, se un ten a vontade de crear ese caldo de cultivo crítico, non? E de valorar, eu antes chamei inmaterial, non? Pero no fondo ten moitísimo que ver co que ti estás dicindo, é dicir, que haxa un espírito crítico. Outra cousa que eu agradezo aos meus pais, que lles agradecerei toda a vida, é que na miña casa discutíase con respeto, pero nós levábamos a contraria a nosos pais deixábanos facer eso. Sin insultar, evidentemente, sin faltar o respeto, pero digamos que de maneira crítica se argumentaba. Os xantares na miña casa soían ser batallas campais retóricas. Que bueno. E iso é algo que exercita unha serie de cuestións que levas postas, finalmente. E tamén exercita a escoita, de alguna maneira. É dicir, a mí os pais nunca, eso é unha cosa que lles agradezo, nunca me pecharon a boca con un porque sí. Xa daquela. Claro, e iso é fundamental, porque un porque sí é moi difícil de soster no tempo, que tamén me estaba recordando a túa pregunta a outra cousa que considero fundamental na crianza ou nos ambientes, incluso che dirán nos ambientes educativos máis formais, escola, escolas de oficios, etc. A educación é a efectividade, non é outra cousa. A educación é a efectividade, é dicir, podémosla recubrir do que queiramos, de coñecementos, de memoria. A educación esencialmente é efectividade. Estoy absolutamente de acuerdo. Sí. De hecho, yo quise incidir lo mínimo posible en aspectos como lo que estabas comentando tú, en la educación de mi hijo. O sea, Claro. lo que dices tú, afectividad y, bueno, obviamente convives con una persona pequeña y intentas Protección, transmites certos valores, pero digamos que como xa é consabido o plano de superioridade obxectiva, é dicir, ti estás nun plano de superioridade obxectiva, ti sabes que tedes os dous peques. Sí. Vale. Bueno, el non tan peques, pero eu sí. Eu supoño que vos pasou que bueno, eu vin nacer a nena si vimos nacer os nosos fillos e as nosas fillas, entón de repente eu a primeira cousa que sentín que pasaba en canto apareceu o Helena no mundo é que había algo en min que estaba xusto hasta ese momento, nun primeiro plano indisputable, que ti pensas que ese primeiro plano da tua vitalidade, o teu ego, chamalle X, aquilo non hai que non discute, e notar a sensación de como eso pasa a un segundo plano, como eso se ven atrás, e no primeiro plano está esa persoa que necesita protección. Sentir eso é unha maravilla, o sea, sentir eso, sentir que a natureza falando por ti. Le iba a decir, esa es la naturaleza, claro. O sea, Claro. es el empuje de la naturaleza. Sí. Es que es exactamente eso. Sí. Sentir, o sea, eu son super fan de Humberto Maturana, o superpensador, biólogo, non se sabe moi ben, que morreu fai non moito, fai como 3-4 anos que morreu Maturana, chileno. E claro, el ten aquel concepto acuñou aquel concepto da autopoiesis, non? No fondo é a autoxeneración ou a autoproducción, non? E sobre todo, me parece moi interesante dele, acaba de vir má mente, porque neste é fundamental, é dicir, el sostén que naquele eterno debate, aquela dicotomía eterna, non, entre medio, é dicir, entre innato e aprendido, eso non é o relevante. O relevante non é eso, é dicir, o relevante é romper esa baralla na maneira na que as dúas cousas están mediadas a unha pola outra. É dicir, chamalle nicho ecolóxico, non? Ao contexto. Poño un nome un poquinho concreto de máis. Científico. Sí. Pero, bueno, basicamente el di que o nicho ecolóxico e o individuo teñen unha relación de tropos, de cambios, de mudanza, de aquele, que se di en galego, non? De aquelar, ou seja, de buscarse, de danzar. É unha danza como en espirais. E é a razón pola cal eu sosteño que se hai evolución pasa por aí, é dicir, pasa por comprender que hai contextos históricos e hai, de alguna maneira, hai temas de conversa que se poden sacar
a día de hoxe que non eran sacables fai 30 anos. Bueno, xa claro. E haberá temas de conversa. Entón, aí Dentro está, de 30 anos. claro, e aí está a maridaxe, e aí está como entran elementos novedosos nas sociedades, e por eso aí é onde pode existir a evolución, e de que é moi lenta, moi lenta, moi lenta, moi lenta. E a veces hai regresións, creo que estamos nunha desas etapas, nas que hai como un tira de floxa tan forte, tan forte, tan forte, que parece que retrocedemos en certas cousas. Eu quero creer que é para consolidar. Para coller carrerilla e seguir para adiante. Eu quero creer que sí. E iso é relevante porque cando un pensa a educación desta maneira, como autopoética, é dicir, como que a fin de contas a xeneración de Helena ou a xeneración dos vosos fillos xa se están abrindo horizontes que a nos van coller e cada vez máis nos van coller sen o músculo necesario para facerlle frente, é dicir, por exemplo, o pulo tecnolóxico. Agora nos moi fácil perdernos xa no que a tecnoloxía está sacando, non? É dicir, nos vivimos a transición do momento analóxico ao momento tecnolóxico, eles xa son Papel digital. exacto, digital world, aí non hai nada que facer, entón hai como unha especie de predisposición casi a que aquilo para eles é cómodo, forma parte do seu caldo de cultivo neste momento. Entón creo que é interesante entender o que decías, entender que a formación dun espírito crítico e dun diálogo co seu medio, con eso que chamaba Maturana nicho ecolóxico, é fundamental, é o máis fundamental para eles, que o podan facer desde a información, non información como se fala hoxe sempre de información, que ter acceso a información sin deitarse coa información, dito ben de forma clara. Coa información hai que deitarse, coa información hai que retozar con ela, dito de unha forma moi gráfica, porque senón non asimilas. É imposible que fagas unha maridaxe coa información. Se a información pasan a ser bits, bytes e xigas en un soporte físico ou unha nube, non vale de nada, porque non ten nada de ti. E creo que a educación hai que concebila dunha forma semellante. E os nenos, os rapaces, metennos moitos goles. Sabes? Digamos que nos fan encontrarnos en contradiccións profundísimas. Moitas veces, non? Sempre pregunto en todos os podcasts os artistas se o artista nace ou se nace ou se fai, pero eu penso que esa pregunta, estou dando conta agora falando contigo, que estamos un momento de tanto cambio que ata agora o artista nacía e podíase facer un pouco, podíase amoldar, pero eu penso que estamos nun momento o que hai que nacer, sempre hai que nacer, a genética pesa. A genética pesa. Eu veño da rama das ciencias, a genética pesa. Pero estamos nun momento en que é moito máis fácil facerse do que foi ata agora. Entón, podemos... Porque ti pensas que o artista nace como... Que eu penso que todo o mundo nace predisposto, Non é que sexa... Sí. Fíxate que nos vai valer Maturana para... Claro, por eso que pensei que fixen sempre esta pregunta, pero agora vou cambiar a pregunta. Porque é posible non nacer, pero si facerse hoxe en día, con toda, toda a información. Xa non hai información, porque antes había información, non había tanta, pero acceso a información. Claro, eu penso que ao final son todo condicións. Hai un chiste que conta Slavoj Žižek, que é un filósofo que admiro moitísimo, que é un auténtico botarate, porque é como un elefante nunha cacharrería, unha persoa profundamente políticamente incorrecta, pero é un tipo brillante, é un especialista en Lacan e en Hegel, é un tipo que eu admiro moito. E el sempre conta un chiste que hai nunha peli fabulosa de Lubitsch, que se chama Ninotchka. Non sei se coñecedes esta peli. Ninotchka é unha peli moi interesante, é como unha espía, a peli non ten desperdicio, é unha peli moi antiga, unha peli dos 20, eu penso que é dos 20, de finais dos 20, do Lubitsch aínda en blanco e negro. En blanco e negro, sí. Eu non sei se é do Lubitsch aínda en Europa. Eu asumo que sí. Bueno, o caso é que en Ninotchka hai unha escena na que ela é unha espía soviética que está espiando en París. Entón, invitan a un bar, e no bar contan un chiste, e Zizek sempre fala desto porque para ele é a pegada da ausencia, vas ver porque o chiste ten certa gracia, e ten un poquinho que ver con isto do que estamos falando. Fanlle a pregunta, están de volta en Moscú, perdón, por eso hai como moitas restriccións, digamos que faltan cousas. Falle unha pregunta a un camareiro e dille, ten café sen crema? Ten café sin crema, Sen ¿no? crema. Entón, no, aquí non temos café sin crema. Café sin crema en frente. Aquí temos café sin leite.
Claro, sí. Entón, é o mesmo produto que están tomando, pero digamos que o que cobra valor é o que falta. Por que enlazo isto coa tua pregunta? Porque cando a ti na túa educación, no teu contexto, no teu medio, ti falabas en términos de medio, en termos de facerse, Ideal. cando faltas desas cousas, cando tes en falta esas cousas, ti eres café sin crema, ou eres café sin leite, ou eres café sin gotas, ou eres... Daste conta, pero digamos que ti na ausencia deso, verdadeiramente non sabes que o que faltou que non estivo na túa... O sea, el lío en plan humorístico, Sí. pero no fondo, de alguna maneira, el pon de relevo, creo que ten certa importancia, que, sabes, se utilizamos como metáfora, na educación de alguén, na vida de alguén, o leite podémoslo sustituir por unha formación académica. ¿No? Cando falta. Na carreira de outra persoa, pois a crema podémosla sustituir pola experiencia horizontal con outros artistas. Podemos atopar 1000 factores que influen a un artista. Onde vou con todo isto? Que eu penso que de maneira providencial, inda que sexa algo, inda que sexa mentira, inda que sexa unha ficción o que vou a decir, pero creo que de maneira providencial o noso navegar pola vida solo se pode producir de unha forma. E nós, na nosa retrospectiva, na nosa lectura, na nosa creación de relato, que está constantemente actualizándose, acabamos encontrando que todo foi providencial. É dicir, o feito de non ter acceso, imagínate, unha educación reglada, no caso de alguén, non ter acceso, non o sei, a non estar nun lugar onde houbera unha oferta cultural fabulosa. O non ter unha técnica extraordinaria, imagínate, Miles Davis, a mí sempre me ven á mente, Miles Davis era un tipo que tocando a trompeta tiña certas limitacións técnicas, e Miles Davis é un dos amos, o sea, é o camaleón deste xénero, o sea, é espectacular o que fixo, e aí decimos, pese a ou gracias a aquela eiva, aquilo que alguén pode ver como eiva. Entón, no fondo eu penso, e volvendo a Maturana, que é unha trenza tan de necesidade mutua, tan clara, o que traes de innato. Eu estou moi de acordo contigo, eu creo que traemos de fábrica algo, pero que debe ser actualizado. Sí, debe ser. Co que te encontras. E a veces aí tamén vos falaba dos nenos antes, porque penso que os rapaces, cando ti incurres nunha contradición para con eles, polo que sexa, ás veces fan despertar en ti cousas que estaban aí á espera de ostras, eu teño isto dentro. En situacións artísticas, antes tamén falábamos fora del micro un poquinho desto, en situacións artísticas pasan moitísimas veces que de repente alguén con quen colaboras te pon nunha tesitura que fai que saques elementos artísticos que non sabías que contabas con eles. Entón, é unha crenza. Encontro, sí, non é ninguna cousa nin outra. Por iso que antes falábase, non? Que antiguamente era a genética 80% e o medio, o conexión co medio 20%, pero eso está, agora cada vez máis está fluindo e acabará sendo 50-50. E non son bandos. O sea, eu estou de acordo contigo que é máis equilibrado, pero ademais penso que non son bandos. Penso que non é tanto unha pechadura e unha chave. Xa. Como que de algún xeito, e esta é unha metáfora que eu en jazz utilizo un montón. En jazz normalmente nos camiñamos unha ponte que se vai construindo mentras a camiñamos. E penso que a relación entre a chave e a pechadura do que é innato e do que é adquirido é moi parecido. É dicir, isto digo Chomsky sempre, non? Chomsky considera que a linguaxe é un órgano. Que a linguaxe é un órgano, o sea, como un órgano virtual, non? Un órgano virtual, é dicir, que está a espreita en canto somos pequeniños, e a linguaxe está a espreita de ser activada vía imitación. A mí parece fascinante, é dicir, ti ves falar, escoitas falar, e ti vas asociando as palabras que sonan e activas en ti a técnica para poderlas producir, que realmente é maravilloso. É dicir, é unha cousa que ti dis, como narices dice a un neno, e cando yo dice que a F hai que, digamos que puñer os dentes levemente sobre o labio para producir un sonido fricativo. Ninguén lle dice eso ao neno. E o neno non ten ese, o sea, o neno ten ese programa para ser activado mediante a mímesis para o seu entorno. E o máis bonito de todo é que os nenos entenden o contexto no que se produce a linguaxe, no que se produce a frase, a intención que hai detrás das frases, a psicoloxía que ten cada frase, e o xesto que acompaña unhas ou non acompaña outras. E claro, todo ese procesar, e volvo á música, porque que no fondo para mí a música fundamentalmente é expresión, comunicación,
ten moito que ver coa oralidade, creo, a música tamén, e por eso a túa pregunta antes da expresión me parece moi importante, porque eu sí considero que influe moitísimo que a ti, cando eres crío, che den renda solta, que te podas expresar, a que podas falar, para que ti despois sintas que aquilo é un valor. Chamáballe un poquinho valor inmaterial a eso, a que unha expresión, un pensamento, unha canción, unha emoción, un sentimento, un sentir ten importancia. E no que sí que che dou totalmente razón, de que sí que é innato, inda que se pode cultivar, pero aí sí que creo que ten moito de innato, é a sensibilidade. Ajá. No mundo das artes, sin sensibilidade non temos nada que facer. Non temos nada que facer. Haberá quen queira encubrir certas manifestacións artísticas de conceptos fríos nos que eu particularmente non creo, con todo o respeto. Sí. Para mí, si falta emoción, falta arte. Eu aí son un romántico. Recoñendo. 100%. Es la herramienta, es la herramienta fundamental para la creación. Claro, por eso yo no soy artista. E pregunta, Sí. por curiosidade, a que rama da... No, eu sou farmacéutico, traballo en unha farmacia. Vale. Sí. Pero é certo que é necesario sensibilidade. Sí. Para crear é necesario sensibilidade. Eu penso que sí. A mí, si me lo permites, voy a volver un poquito. Sí. Voy a volver a usar la libertad. ¿Qué papel juega para ti en el proceso creativo, incluso en el proceso cuando estás desarrollando lo que creaste? Sí. La libertad, o sea, ¿la libertad crees que es plena cuando estás creando o cuando estás desarrollando eso que creaste? ¿O crees que te censura, te autocensuras de alguna manera? Moi interesante a pregunta. Fíxate que eu penso que hai un debate, tamén unha dualidade moi forte, e unha... entramos nunha voráxine con respecto ao concepto de liberdade e ao concepto de limitación. Hai unha frase maravillosa de Stravinsky que me parece sublime, que el di que a creatividade aflora coa limitación. E parece moi potente, porque si pensamos en que temos unha infinitude de elementos para ser combinados de forma libre, de forma creativa, de alguna maneira faltanos acotación, faltanos concreción. Si nos dan 6 elementos para ser combinados, a nosa creatividade vai estar centrada. Entón, penso que volve a ser outra maridaxe. A liberdade sen unha guía, sen unha certa limitación, penso que pode ser como disolvente. E non axuda a que ti concretes. Imagina, por exemplo, facemos unha melodía ou un cadro, por falar de plástica, non? Podemos falar das dúas cousas. Tes que facer unha melodía usando solamente 4 notas. Imagínate que tes que facer un cadro utilizando solamente 3 cores. Esa aparente limitación vai tirar de unha cantidade de creatividade centrada, enfocada, que a paleta de cores, o pantón enteiro ou todas as notas do piano non me van a proporcionar. É unha cousa na que eu penso un montón. Eu tamén me fai lembrar a túa pregunta, porque me preguntabas sobre os procesos creativos. Eu penso que os procesos creativos, e aí é onde eu metería a idea de liberdade. Os procesos creativos son a fase máis libre da arte. Eu diría que a obra de arte é un epifenómeno do proceso creativo. É dicir, no fondo é unha derivada, é a derivada natural, pero penso que tampouco hai que venerar a peza. Tamén fíxate que eu toco jazz maiormente. Fixadevos que nós estamos constantemente co-creando, recreando a peza que escribimos. Hoxe sona dunha forma, mañá hai unha porcentaxe que sona parecida, pero de repente cambiamos o sentido por aquí, o solo vai ser distinto, ahora hai unha interacción diferente, incluso no teu propio grupo. Lembro, pois fai pouco en Sevilla cambiamos a estrutura dun tema porque era moito máis bonito facer outra cousa. De repente son todo cuestións que a veces mediante observación ou mediante a túa propia evolución ou incluso a veces mediante erros metes a pata e o erro ábreche as portas do gusto. Pero eu creo que eso no fondo é un epifenómeno de un proceso creativo que ao final, non sei que opinades desto, no que ao final vida e arte están en constante diálogo.
en os procesos creativos eso é o que notas. Eu agora que estou en pleno proceso creativo do que vai ser o seguinte disco, que eu gravarei o ano que ven, que vai ser un novo capítulo de botánica, que é ese disco que fixen como entre tres dominios, non? O dominio da música de cámara, o dominio da música tradicional galega e o dominio do jazz, como unha especie de linguaxe híbrida entre esas tres linguaxes que é bueno, encanta, unha cousa que me entusiasma neste momento, non? Entón estou en pleno proceso creativo dese disco e coas cousas coas que me vou atopando na miña trayectoria musical, pois colaboracións que faz, temas que escoitas, partituras que caen nas túas mans, e de repente imaginar que eso vai formar parte do disco e que hai un certo proceso azaroso en moitas destas cousas, é a propia vida, o que che pon diante a propia vida e acabas moldeando e acaba no disco dunha forma natural, dunha forma mimada, ás veces dunha forma un pouco máis forzada, les algo en un libro, de repente traballas, coñeces un autor, un artista gráfico, les unha novela, un pensamento, soñas algo, esa é a parte máis libre. Esa é a parte máis libre, eu diría que a parte máis bonita, porque é a parte que é unha auténtica maridaxe entre arte e vida, e que ten como epifenómeno que sacas discos. E non estou desmerecendo a importancia do disco, é moi importante, pero verdadeiramente vivir nesa voráxine, nesa serie de toma de decisións, e na liberdade tamén, que é unha cousa que me encanta coñer sempre tamén de manifesto, a importancia dos imponderables, é dicir, a importancia da cantidade de cousas que te ocorren no día a día cos que non contabas, e que se volven en absolutamente importantes e reveladoras dos procesos artísticos. É dicir, de repente vas a unha exposición, coñeces a alguén, ou ves un cadro, ou vas ver unha peli, dicir, cousas coas que non contabas, e mediante a observación ou mediante o impacto emocional e sensible, unha vez máis, que algo produce en ti, eso vai acabar no disco dunha forma ou de outra. E ese poliedro, que é a receptividade artística, e además é un camiño de ida e volta, e é moi bonito ese camiño de ida e volta, non? É dicir, entra en ti, de alguna forma procésalo, e acaba salindo en ti, é casi kármico, é bonito que sexa kármico. É dicir, é bonito que sexa kármico, é cousa a cousa prácticamente, non? Os músicos ao final, igual que os artistas plásticos, antes de... Esta é unha frase moi bonita que lle decía un mestre de pintura a Beatriz Sá, que foi a rapaza que fixo un cadro por cada tema no último disco que fixen, que é Tempo de Cor. Fixo un cadro por cada composición dedicada ás cores. E o seu profesor de pintura dixolles: antes de aprender a debuxar, vou aprender a mirar. É moi bonito, e é moi certo. E na música é igual, é dicir, antes de aprender a tocar, un ten que aprender a escoitar. E a partir da escoita, da observación, da valoración do que un escoita, aí é que un pode empezar a ter discurso. Eso é importante non perderlo de vista. E creo que nos procesos creativos aflora isto, non? Son como unha especie de posta constante ante o espello, non? De un mesmo. E é moi interesante. Eu aí, para min, ese é o espacio de maior liberdade. ¿Quieres disparar? No, estou contando. Yo quería, fíjate, te iba a hacer una pregunta relacionada con eso, de la nutrición, o sea, de que te nutres tú, ¿no? Pero un poco de alguna manera ya me lo contestaste, ¿no? Te nutres o te centras en, o sea, en algo más para nutrirte de ese proceso creativo. O de cualquier cosa, como es mi caso. Sí, eu diría que de calquera cousa. E de feito son dos que pensa que a máis alta mística está nas cousas cotidianas. Eu penso isto. A mí, por exemplo, encántame exercitar a mente mentras cociño. Ajá. É dicir, para min cortar un allo, cortar un pemento, para min eso é mística. O sea, hai un algo aí que ten moito que ver co que traes do piano. Claro, do piano ou da partitura traes unha serie de cousas que cando te pos a cociñar están repousando, están tamén aquelando, non? Están como desprendendo certas cousas que teñen que ver, pasados soñando moitas veces, ou simplemente dormindo. Moitas veces sucede que aquela peza que estabas tocando, pois de alguna maneira necesitas repousar
mediante o descanso, mediante a mente facendo unha cousa aparentemente mecánica como poda ser cociñar. Eu adoro cociñar, unha cousa que me encanta. Aparte, son super experimental, fago unhas trastadas impresionantes, algunhas salen ben, outras non tan ben, pero en eso ando. Eu diría, che, que me fixo pensar o que me comentabas, que no fondo volve a haber tamén unha especie de relación e ten moito que ver co que falábamos antes da obra de arte ou da peza musical ou da obra pictórica, como un proceso aberto, como unha carta aberta. É dicir, que ao final o que te inspira, que ti dis que o cotidiano ou calquera cousa acabas de comentar, non? Eu creo que iso é moi acertado. Por que razón? Porque ao final, se ti forzas o proceso, é dicir, isto decía o Tarkovsky constantemente, non? Nese libro tan maravilloso que se chama Esculpir en el tiempo, que ten Tarkovsky, el di que el preguntas a sí mismo, creo no guión en cine, creo eu no guión en cine. Entón el dice, eu creo no guión para botarlo abaixo, Claro, e cambialo de arriba sobre a marcha. Non insisto del, pero necesito un guión primeiro. Ajá. Me parece moi brillante. Entón, necesitamos un plan para facer un disco, por exemplo. Sí, necesitamos un plan, pero ese plan é unha intuición. Hai un poema maravilloso de Pessoa que se chama Horizonte, que é un poema delicioso, no que fala, que de feito creo que é o único libro que publicou en vida. Ese poema está no único libro que publicou en vida, Horizonte. Non o sei de memoria, pero hai unha parte, a última parte do poema, que é deliciosa, digamos que establece unha dicotomía tamén entre dúas vertentes que ten a realidade. É a descripción de un barco que se está chegando a unha paisaxe que está aínda bastante lonxe. Entón, o que ve son figuras xeométricas. Intúe o que hai ali, pero veo como borroso. Penso que o plan artístico, o plan de un disco, o plan dunha exposición pictórica, creo que ten que ver con eso, con algo que ainda non ten nitidez. E de repente, cando o barco chega, aquelas liñas xeométricas convírtense en flores, en fonte, en árbore. Vai evolucionando. Exacto, e no fondo as dúas visións son moi importantes. Entón, o acorde concreto, a nota concreta, este tema aquí reexpoñemos, aquí hai solo de saxo, aquí vou reharmonizar isto, agora vou dar isto a cantante femenina, isto a cantante... Eso, digamos que é o pormenor. Pero é moi importante, penso eu, que haxa unha especie de destilado xeral ensoñado, que é o guión previo. Ahora, forzar un guión a capa e espada porque isto ten que ser así, Sí. é non ter cintura, e eso trae problemas. Eu xa traballei desa forma fai moitos anos, nos primeiros discos, en algunhas cousas, e aprendes. Había que facer aquelo, non se podía escribir Claro. no guión e non saliu como un pensaba. Ou imagínate, non contar, exactamente, non sale como pensas, por rixidez, por falta de cintura. E o contrario tampouco funciona. É dicir, que ti de repente deixes entrar como un caixón desastre sin absolutamente ningunha sensación de brúxula. Eu penso que ese guión é unha brúxula. Eu aí puñería, dalle moita importancia a que haxa un algo, é casi un algo borroso, pero un algo moi concreto, ainda sendo borroso. A idea de Botánica foi así. Eu casi todos os discos ven má idea do disco 2 ou 3 anos antes de realizalo. Por iso tamén che digo que disfruto como un proceso de liberdade, porque o vivo como algo moi pletórico, como é dicir, teño a idea de disco, facer un disco sobre a paisaxe de Galicia, sobre as plantas de Galicia, non? E de repente es que fricada, a ver como concretas eso, como fas eso. E de repente leste as metamorfoses de Ovidio, estaba me lendo o mito de Narciso, que é maravilloso, además nunha traducción ao galego moi ben feita. E iso vai no disco, e é porque me emocionou. Cando leo aquelo digo, Dios, que pasada, isto é unha canción. E fago unha canción de Narciso, pois mire, xa está. É porque hai narcisos na Devesa da Rogueira, na base da Devesa da Rogueira no Courel. Entón hai un tema dedicado ao Narciso que ten o texto do vídeo, acaba sendo unha fricada moi grande, sabes, o feito de ter aquela ensoñación feita, acaba sendo un mapa para que o territorio sexa algo moi poboado de cousas moi máxicas e moi diversas. Para min a creatividade está aí, a liberdade, a sensación de liberdade. Quero facer unha cuña publicitaria e animar a xente a que visite Lugo. Aí. O Courel, bueno, a cidade de Lugo, por suposto, pero bueno, a cidade... Sí, porque ten unha maxia... Totalmente. Sí. Moi... Segundo esa moción, sí. totalmente.
Puña publicidad. Yo tenía una pregunta preparada porque estoy pensándolo en casa. Bueno, a ver qué opinas tú. Sí. En tu caso, donde trabajas con más gente, con otros músicos, la confianza musical, o sea, la confianza para que esa obra que tienes que compartir de alguna manera, ¿cómo nace? O sea, con la confianza previa en ese músico o es un proceso lento. É unha moi boa pregunta. É unha relación de intimidade. Mire, a intimidade que teño neste momento cos membros do meu trío, bueno, é impresionante. É dicir, chegas ao punto que é colo que é moi bonito. No meu trío están Bruno Pedroso a batería, que é un batería portugués, e Pablo Martín Caminero contrabaixo, que é un contrabaixista de Vitoria, pero que vive en Madrid desde fai un montón de anos. Nos levamos tocando xuntos, o sea, como banda, eu con Bruno desde 2003, e con Pablo e Bruno desde 2007. E desde 2007 hasta ahora, ininterrumpidamente, gravada unha chea de discos, feitas unha chea de xiras, a veces moi lonxe, digamos que con moita cousa sucedendo alrededor. Eso dache un punto que é o punto óptimo para facer música. Un dos puntos óptimos para facer música, que non tens que demostrarte nada no escenario. Ajá. Como cando falas con alguén con quen tens moitísima confianza, digamos que o xeito de falar, o xeito de expresarte, non é buscando efectos secundarios na expresión, ou buscando nin sendo efectista, nin sendo ampuloso, nin sendo afectado, sino que hai esa sensación de confianza na que unha mirada vale por 70 palabras, na que deixamos de tocar moitas veces, porque é o que pide o momento. Eso é unha maravilla, conseguilo. E eso labrase, diríache que cos anos. Ao mesmo tempo que isto che digo que para min ten un valor incalculable, eu adoro tamén o Aquí te pillo, aquí te mato musical. Adoro. A min chamaronme varias veces para gravar discos que literalmente foi mandarme os temas, estudiar os temas na miña casa, chegar ao estudio, coñecer a 3 dos 4 músicos cos que vou a gravar no momento e gravar o disco. Eso ten algo espectacular. Ten algo moi máxico tamén, moi diferente a outro. É unha situación, falábamos antes do límbico, non? É unha situación Sí. ancestral, casi. Primaria, é maravillosa tamén. Entón, eu diría, fixadevos que xa saliu varias veces na charla, non? Que de repente nos imos a valorar as virtudes que teñen os dous extremos, non? Das cousas, o innato adquirido. Isto pasa un pouquiño o mesmo, non? É dicir, confianza grande labrada a través do tempo e a súa contra, que é a ausencia total de confianza e convertir a alguén nun perfecto descoñecido nunha sesión de grabación, pero gravar un disco, aí hai unha máxia especial. Por exemplo, un idioma como o jazz, un idioma musical como o jazz, préstase moito a ese. Porque é algo que vive desa espontaneidade e dese ser linguaxe viva, común. A música chamada clásica a día de hoxe, nalgún momento tivo isto. Tivo un caldo de cultivo no que quen dirixía, arranxaba música, interpretaba música, montaba o escenario, é dicir, non había unha especialización tan brutal, nin as partituras estaban tan pechadas como obras de museo, que a día de hoxe na música clásica xa o están. Sí. Nalgún momento aquelo todo foi algo moito máis aberto, no que había chelo, contrabaixo e viola, pois tocámoslo con chelo, contrabaixo e viola. Non hai viola, temos un instrumento de vento, temos un oboe de amore, tocámoslo co oboe de amore. Non había tanta pijada, falando en plata. O jazz ten eso ainda a día de hoxe. Está perdendo en parte eso, cando as cousas se academizan en exceso. Claro, perden a esencia, non? Museo, perden vida, perden oralidade. E a oralidade nas artes é fundamental. A oralidade, de que sexa música instrumental, pero cando digo oralidade, digo a espontaneidade, a maneira na que a música ten chispa, de repente, na que eso indo tiña Horowitz. Horowitz, de repente, hai vídeos del que son impresionantes. O tipo olvídase e o que improvisa é moito máis potente que a obra que está tocando durante 12 compases. Era tal musicazo, estaba tan dentro do que tocaba, que se ten unha blanca, o que propongan unha improvisación tan válida como que tiña que tocar, en teoría. A música debe de ser eso, debe ser algo vivo, un organismo vivo, non? Yo, a raíz de eso también, en un momento determinado de mi vida,
quise crear una obra como si fuera una obra pictórica, Sí. como si fuera una partitura, o sea, como asemejándolo un poco a la música. Y se lo propuse a varios artistas, ¿no? Crear una obra entre muchos artistas, la misma obra Sí. física. Y cada uno que actuara, pero que intentáramos hacer algo, ¿no? Que sonara bien, Entendo, a la vista, en este caso. claro. Y no se animó nada. Era un foro grande de artistas y no se animó nada. O sea, nadie quiso, dijo, no, yo con lo mío y Eu creo que hai que ter ese arquetipo activado. O arquetipo da experimentación e da traducción. É o arquetipo histórico de Hermes, non? De Mercurio. O sea, de quen en mitoloxía Mercurio era o que tiña alas nos pés e no casco, e iba dun lado para outro. Bueno, o comercio ven de Mercurio. O comercio ven de Mercurio, etimolóxicamente, de feito. É dicir, que é quen comercia, quen traduce, quen a hermenéutica, non? Ven de Mercurio tamén, é dicir, é quen é capaz de comprender que hai cuestións na pintura, na música, na literatura, na danza, que son traducibles. Digamos que Combinables. combinables, pero creo que hai que ter ese arquetipo, de alguna maneira, como artista, ou creo que é un tipo de sensibilidade. Eu creo que teño eso, porque de sempre me chamou moito a atención de maridar con outras artes, a música. te iba a preguntar, ¿solo intervienes tú el proceso en el tuyo creativo, en el caso del piano? ¿Solo intervienes tú? O No caso concreto do piano, da escritura, eu intento, pois eso, moitas veces coller, co-crear, non? Con pezas escritas. Eu, de feito, mira, a última cousa que fixen, que foi esta semana pasada, fixen un canon a dúas voces que ten unha mestura moi curiosa entre música tradicional galega e música barroca e jazz, que é isto que vos comentaba de botánica, que no fondo é un poquinho esa exploración que quero facer. Atopei esa vía de facer un canon con dous temas que están nunha partitura de Luis Taibo, que foi un compositor nacido a finais do século XIX, emigrado en 1906 a México, e que prácticamente escribiu toda a música en México. Imos estrear este proxecto en Santiago de Compostela no principal, e no Colón da Coruña, 3 pianistas da cidade de Compostela, que foi onde el naceu, a súa obra toda inédita. E hai un montón. Tipo, escribiu sinfonías, escribiu cuartetos de corda, música para piano, cancións de concerto, música vocal para polifónica para voces, e deronnos carta branca para de repente explorar todo o seu acervo, todo o material que el tiña. E nunha das pezas, que se chama o Rillote, curiosamente, que falamos antes do Pillabán, do Rillote, está baseado nunhas danzas que son tal cales xotas. Eu estou convencido de que son xotas tradicionais que el, de alguna maneira, adaptou. Sí. A obra está escrita para piano, entón eu divertínme tanto collendo aqueles dous dos temas. A partitura del ten o mellor 5 ou 6 temas. Collen dous dos temas, un en menor e outro en modo maior, e fixen un canon. Sabedes que o canon é a repetición de unha frase enlazada, despois de repente a armonía entrábame perfectamente ben. Uá! Bueno, aí colles un puntazo de diálogo con esa persoa, morta desde fai un montón de décadas, pero a música para min é esa co-creación. Entón, no momento, incluso desde o propio piano, para min xa hai ese diálogo, pues, si estás co-creando con alguén, con un tema que é de outro autor, que ten esas trazas de música tradicional galega, ademais, que é moi bonito de ver en música de principios do século XX, é dicir, cosas que a peza de pi, ba, pa, bara, pu, bore, tu, bara, bu, pe, ya, pa, bara, pu, bore, pam, cubo, be, budu, pe, hiu, pa, ba, po, budu, po, bo, bo. É dicir, é unha xota. Sí. O sea, dá para... Pero ao mesmo tempo daste conta que enlaza con todas aquelas bugues, a bugue non que está en dous, pero as sarabandas, as danzas barrocas de Bach, ou de Telemann, é dicir, notas que aí hai un sustrato común. Bueno, para min iso é emocionante. Entón, sí que é moi particular meu, desde o piano, desde a composición, desde a miña grañida de olla. Que pasa? Que despois a min sí que me gusta particularmente, e cada vez máis, contar con xente que me pode abrir moitísimas vías. Pois mira, en botánica, por exemplo, Xacobe Melendrez, que é un dos ecoloxistas históricos de Galicia, e que me levou a visitar un montón de fragas e de bosques que eu non coñecía,
coñece as especies todas, sabe onde están as árbores de tal especie onde hai que ir. Claro, ele o sea, especialista en sendeirismo, en cuidado da natureza desde fai décadas. Entón, eu intento arrimarme a quen coñece certos medios que eu descoñezo. E aí o que decía Mark Twain, non? Que Mark Twain decía que un non escribe sobre o que sabe, un escribe sobre aquilo do que quere aprender. Eu neso creo. Sabes, aquilo que un o chama e quere aprender é interesante, non? Yo tamén lo creo. Pero eu intento me rodear ou intento sí, rodear ou facerlle caso a xente que si queres facer un disco sobre a natureza, queres facer un disco sobre vegetación, queres facer un disco sobre cores, por exemplo, o caso de Beatriz, non? Que falei moito con ela antes de facer o disco, e ela pintou un cadro por música. Foi casi un exercicio sinestésico no que tamén é moi moi atractivo ver como alguén ve a cor, como un artista plástico ve a cor. Para vos as cores son palabras maiores, é dicir, non é calquera cousa, non? Creo que eso é interesante. Entón, volvendo ao que decías ti, eu sempre estive moi aberto, por exemplo, eu teria colaborado contigo, sabes, porque a min poume moito facer ese tipo de cousas, porque unha vez máis é que alguén te saca da túa tradición, daquilo no que ti podas estar máis ou menos encasillado, e che fai facer aflorar cousas que o mellor que non sabías ni siquiera que tiñas. E tamén a liberdade e certo grado de creatividade consiste en eso, en ser capaz de salir do... Fíxate que non deixa de ser unha cousa moi similar a entrar nun estudio de grabación con 3 músicos que non tocaches nunca, a ver que sale de aquí. O sea, a ver que me pide Ferró que faga aquí, daste conta? A mí interéseme. Hai xente que yo he venido a hablar de mi libro, non? Aquela mítica de Paco Umdal, Sí. e non o sacas de aí. E non o sacas de aí, né? Claro, pero a mentalidade jazzística non vai deso, en general, En general. Non, porque Fernando é moito de facer performance, pero as performances non sempre salen ben. Entón, pero tampouco hai que ter medo. Eu penso, o que pasa é que hai xente que, claro, non lle gusta facer performance porque é así, sabes? Así lle vai ben. Claro. Eu son máis do parecer de hai que arriesgarse. Que movimento máis interesante o dos happenings, o movimento dos happenings o inicial, o que deu lugar ás performances. Ese movimento é o propio situacionismo francés, que é un movimento que son eses movimentos que ademais en concreto o situacionismo francés era un movimento político, aparte de artístico. E pareceme tan fabuloso, bueno, ese entrelazar a vida e a arte, que ao final non son áreas tan definidas. Hai moita xente que non lle vai a performance ou non lle vai eso porque non quere quedar en evidencia. Pensa que Claro. facer algo que se sale do seu dominio ou do seu apriorismo, Claro. e o vai puñer en evidencia. Eu penso que aí hai unha exploración que facer moi bonita. Unha das cousas que estou preparando, que se vai estrear o próximo ano, é un espectáculo que gocei moito de... Chamaronme, non é unha cousa miña, é unha colaboración, pero pareceu moi bonito o proceso creativo. É unha peza teatral, musical e dramática. Ajá. O sea, teatral, musical, dramática e sobre todo de danza, porque sobre todo parte da danza, é dicir, que montou o proxecto é o bailarín, na que quiso levar a escena, vamos estrear o ano próximo, nos levar a escena as cartas que a nai de Federico García Lorca lle escribiu a Lorca durante a súa estancia en Madrid. Vale. Entón, a partir das cartas, as cartas foron nos levando a estructura da peza, a maridaxe entre danza, música de piano e lectura das cartas, que é unha actriz a que as fai, e como esas 3 artes que a mí me parecen que están dentro da música, as 3, a danza e a palabra están dentro da música, pareceume moi bonito como fixemos ese traballo e como foi ese proceso creativo, porque a partitura, por exemplo, foi xurdindo nos ensaios, a partir dun movimento do bailarín, a partir dunha serie de expresións que ten o texto que se está digamos que lendo, e sae isto, temos unha directora de escena, e a directora de escena pídeche cousas que son surrealistas, como do teu cadro, pídeche como se berra con un piano. Entón, claro, saca recursos novos, eso é realmente trepidante, é algo moi bonito. Eso estrearase o ano próximo. Tampouco podo falar moito máis porque é unha cousa que ainda está procurando a súa venda, pero bueno, vai ser un espectáculo tamén entre varios xéneros artísticos. Eu son moi dado a esas experimentacións e tamén moi dado ás performances.
Ai. Yo creo, perdón. No, tú. No. Tú. Eu teño preguntas máis banales. Bueno, Pero é a curiosidade da xente. Entón, pregunta. Mira, a medida que avanzamos en este podcast, que llevamos unos 10, mi intención al crearlo fue darle voz, darle palabra a los artistas, ¿no? A todo tipo de artistas. Y evidentemente lo hago, pero me estoy dando cuenta a medida que van pasando los episodios, me estoy nutriendo yo más. O sea, que todo lo que os escucho a vosotros hace que yo sienta más, que tenga más ganas de crear, que tenga más motivación. O sea, que me nutre. Realmente que el más nutrido creo que en esta etapa soy yo, ¿no? De oír tantas opiniones de todo tipo. claro, fíxate que ese diálogo, bueno, estamos grabando o día despois do apagón. Sí. Entón ese diálogo, onte unha das cousas que me dei conta, falando cos veciños, non? Despois de que estaba pasando o que estaba pasando, de repente saes á rúa e falas con xente que tes do barrio de toda a vida, Sí. e de repente daste conta, por que non facemos isto máis, non? O sea, por que non facemos isto máis? E desta maneira, dunha maneira na que realmente estás notando que o que ti estás dicindo é fundamental, porque estás notando que nos estamos de alguna maneira, ti falabas antes do atávico, do que temos aí como descendentes de primates que somos, e mamíferos que somos, seres límbicos que somos tamén, non? Eses tres cerebros que din que temos, pois un deles evidentemente é super reactivo, e daste conta, ás veces necesitas ter a experiencia, e fíxate que tamén acaba sendo unha enmenda á totalidade dos apriorismos, non? É dicir, nos necesitamos experiencias para sacar conclusións, e non o contrario. É dicir, nos cando operamos con ideas preconcebidas, dicindo, non, eu non necesito experiencia, eu xa sei que isto non me vai gustar, ou xa sei que non debo... Eso é un problema moi grande. E fíxate que ti que estás dando cancha a un colectivo de artistas para... claro, cando se entabla a conversa, o teu propio acercamento a través das preguntas, a través das respostas, a través do diálogo que se establece, aí está, eu creo que aí está a nutrición, porque nós estamos deseñados como seres vivos, estamos deseñados para eso, estamos deseñados para relacionarnos, e para vernos no espello e de alguma maneira ter como resonancias musicais, non? É unha cousa moi parecida á resonancia musical. Sabedes o fenómeno da resonancia musical, verdad? Cando de repente os mesmos hercios, non? A mesma frecuencia está sonando, hai un acople, hai un encontro. Eso prodúcese entre nós, nas conversas, nas miradas, nas conexións que se establecen. E iso só sabes cando vives unha experiencia, e esa experiencia, ademais, é raro que poida ser telemática. É raro que esa experiencia poida ser telemática ou poda ser textual a partir de... Raro que poida ser. Moi complicado. Moi complicado. E fixadevos que ao final, claro, se nos dedicamos á creación ou nos dedicamos ás artes en xeral, a nosa sensibilidade, a nosa expresión nutrese deso. No fondo estáse nutrindo. Eu creo que para expresar artísticamente hai que ter un discurso con bagaxe, un discurso que teña bagaxe, un discurso que vaya prendendo nas silveiras, como se di en galego, que me encanta, non? Que a roupa dese discurso vaya prendendo nas silveiras e que se vaya facendo con mellor da túa experiencia vital, que as persoas interesantes coas que falas, coas persoas coas que tes incluso desencontros, que moitas veces escapamos a ter desencontros, os desencontros levados, digamos que con educación, elevados con respeto, son das cousas máis importantes que ten a vida. É dicir, estar en desacordo cordialmente con alguén, caramba, se non aprendemos. A política de verdade, que dicíamos ao principio. Exactamente. Entón eu estou moi contigo, é dicir, faltan espacios de diálogo deste tipo, porque a maioría dos xornalistas que yo comentaba antes a Elena fora de cámara, a maioría de entrevistas que se fan a día de hoxe, supoño que che pasará a ti o mesmo, bueno, a mí xa me pasou de todo, xa me pasou que facerme a entrevista e as preguntas. Facerme eu a entrevista e as preguntas para un medio moi conocido, ademais, O sea, que eso... Esa é de traca. Pero despois de eso, pues bueno, que te mandan por escrito, ya contestas por escrito, que o mandes en notas de voz,
bueno, que digas ti, é dicir, no, o sea, vamos facer unha entrevista Sí, que sexa, vamos vernos, vamos claro, quedar. como mínimo falar por teléfono, que xa non é o mesmo tampouco. Eu son moi fan deso, e creo que fai falta, creo que en xeral na sociedade fai falta, Sí. sexa arte, sexa o que sexa. Sexa o que sexa. Máis conexión. Bueno, a ver, tus preguntas banales. No, quero facer unha pregunta, non, porque quero animar a xuventude a que toque o piano, a que toque instrumentos de música. Penso que non se perdeu, que a xente o do músico é un oficio que non se perde. Sí. Si é verdade que non vai a máis, Sí. pero non se perde. Mantense, sí, mantense. Sí que se mantén. Entón, como ves o día a día? É duro, porque todos sabemos que ser artista é duro, non é fácil, pero vas tendo traballo. Sí, home. Sí? Sí. Animamos a xente, animamos a xente. Sí, eu diríase de feito que non teño moito tempo a plantexarme siquiera, porque o que sí que é certo é que eu xa fai bastantes anos que entrei nunha voráxine continua de xente que te chama para colaborar, de, como falábamos antes, proxectos que ti, de alguna maneira, soñas e acaban cristalizando en forma de disco, en forma de banda. Botánica, por exemplo, é unha banda de 7 ou 8 membros. Ajá. É unha banda de 7 no primeiro disco, vai ser unha banda de 8 membros nesta segunda proposta que sairá o ano que ven. A proposta de Lorca que vos comentei, que é unha colaboración para que te chaman. Estou facendo un montón de duetos porque teño unha residencia artística nun local de Compostela, nunha sala de Compostela, que é un local pequeniño, que foi dos primeiros locais onde eu toquei cando era rapaz, antes de irme a Estados Unidos. Con 13 a 14 anos eu xa tocaba ali algúns concertos a piano, a Borriquita de Belén, en un local, fago un concerto cada mes, fago un dueto diferente con alguén que admiro e que me gusta moito como toca, e todo tipo de xéneros. O día 1 de maio, por exemplo, con Laura Lorenzo, que é unha super flautista clásica, coa que imos tocar música barroca, imos facer algúns temas originais meus, algunha peza dela, é dicir, facemos como de repertorios moi variados. Entón, esa actividade, por exemplo, tenme moi activo, porque teño que montar un repertorio diferente dun mes para outro, con músicos moi diferentes, eso tente como traballando. Sempre viaxando moito, dou clases en Aveiro, na Universidade de Aveiro, unha vez por mes, algúns meses vou dúas veces no mes en vez de unha. Son alumnos de mestrado, entón son sesións intensivas de 5 horas con cada alumno. Sí, desde logo non me queixo. Sí. Pero moito tamén tempo libre non teño. E fíxate que ao mesmo tempo que che digo que sí que estou a tope, unha cousa que sí que aprendín tamén nestes últimos anos é a saber descansar. E sei non facer. Ajá. Porque é un falso descanso. É dicir, ten moito que ver co que falábamos antes, ten moito que ver con esa fase máis contemplativa, non? Que tan ben saben os orientais, non? O yin-yang de toda a vida. É dicir, tan ben saben eles que son cosas que se dan no Qigong, que é como que, sí, ti podes expandir o corpo que queiras, pero reláxao tamén. Porque se solamente temos expansión, tronza. Digamos, ten que haber un diálogo tamén, ten que haber un saber descansar, un saber puñerte nunha tesitura na que os pensamentos se desprendan, máis que se forcen, non? E iso creo que debe de estar presente sempre no día a día, inda que sí que é certo que obxectivamente non paro, pero sí que atopo os meus momentos no día, por exemplo, desde fai 4 anos fago Qigong e fago Tai Chi, por exemplo, teño un super profe que adoro, que me abriu unha beta nova na miña vida que ten moitísimo que ver con ese cultivo de algo que é moi psicosomático, non? Que ten que ver cos movimentos do corpo, coa relaxación, coa respiración, coa mente intentando ser esponxa, intentando ser unha boa traductora da realidade. E algo que creo que a música ten tamén. No caso destas artes marciais chinesas, que ni siquiera son artes marciais, é algo un pouco indefinible, é unha danza, claro. Ten unha parte poética brutal, ten unha parte fisiolóxica coa respiración brutal, ten unha parte ximnástica alucinante, ten unha parte espiritual flipante, e é pura medicina china. O sea, ten como 5 ou 6 elementos que son corpo, mente, espírito aí en ebullición. Eu disfruto moitísimo, e aparte é moi bo profesor, teño unha clase individual con el cada semana, e bueno, aprenderme a serie de 85 movimentos, que é a serie máis grande do Tai Chi Yang tradicional,
Bueno, para min eso é un superhito, é como aprenderme un concerto de piano, o sea, para min eso é unha cousa como, é unha serie que leva a facela 35 minutos, sin parar. Sin parar de memoria. Sí, sí. Nas notas do podcast, Tai Chi. Aí pillas un punto moi potente, entre corpo, mente, respiración, é unha cousa moi recomendable. A min é unha cousa moi fascina, entón teño tempo para eso tamén. Vale. Co cal, e creo que ademais a cuestión de estar atacados de actividade é contraproducente. Penso que tamén ten que ser selectivo en que se volca, que cousas... Aí tamén un aprende mediante a experiencia, non? Que cousas realmente merecen a pena. Incluso pues, falo pues, de cousas en canto me escribiches, non? Por suposto que sí, o sea, cousas que ves que creo que afinamos unha especie de instinto de en que cousa tes que meterte e en que cousas non. Pero é importante o descanso, é importante saber repousar tamén. Me parece interesantísimo eso que acabas de decir, lo de la contemplación, ¿no? Escucharte a ti mismo, pues hacer otras cosas, pues eso, dejar tu mente libre también para que entre otro tipo de pensamientos, vivir otro tipo de situaciones, que también nos nutrimos de eso. Totalmente. E decías antes, decías de coña, non, as preguntas banais, pero claro. Fíxate que hai un verso maravilloso de Paul Valéry, do poeta francés, que me parece, bueno, é un monumento. De feito, hai un filósofo que é Deleuze que nunha obra del que me parece que en La lógica del sentido, a lógica do sentido. Creo que nesa obra utiliza este verso para un capítulo inteiro do ensaio. É un verso maravilloso que di: o máis profundo é a pel. O máis profundo é a pel. É maravilloso ese verso, porque no fondo é como o máis profundo é a pel. O sea, a pel no fondo é o acceso a profundidade, o acceso á sensibilidade da outra persoa. Está na pel, a sensibilidade, que é máis profundo, non? É como un oxímoron con patas, pero é un verso fantástico. O sea, que no banal, ou non no banal, como decíamos antes irónicamente, pero no aparente descanso, na contemplación que acabas de falar, aí estánse producindo cousas moi profundas, que non son tan chamativas, non son unha bandeira que se axita. É necesario. É super necesario. Do mellor sale de aí, sale de puñarse. Yo creo que sí. Fernando, porque yo soy el... Perdón, eu son un moderador. Entón teño que controlar o tempo. Podes facer unha pregunta. ¿Qué música, aparte de la tuya, qué música te gusta, qué música escuchas, qué te hace sentir? Eu son un ecléctico irredento. Lo sabía. Ecléctico irredento. Vamos citar cousas moi dispares. Eu son moi fan de Camarón de la Isla, por exemplo. Son moi fan de Jimi Hendrix. Son moi fan de Glenn Gould. Son moi fan de Johnny Mitchell. Es decir, estou citando... Sí. Que conecto por sensibilidade. De pianistas clásicos, András Schiff, xa citei a Glenn Gould, Martha Argerich, fascíname. Jazzistas, bueno, todos, o sea, Miles Davis, creo que Miles Davis e Coltrane son un tándem maravilloso, un é pura expresividade brava, incontinente, como o caso de Coltrane, mentras que outro é esencia, destilado, como pode ser Miles. A música é infinita, é maravillosamente infinita. Tamén son un amante de Bach desde que o mundo é mundo, é dicir, en Bach está toda a música, é dicir, é como o sea, Bach ten o potencial de ser como un mundo musical en sí mesmo, como poucos músicos teñen. Sí. Descubrín recentemente a Telemann, precisamente por estar traballando con Laura, e estar traballando con partituras para flauta barroca. E quen máis me parece interesante? Gusta moito o hip hop. Son fan de Tupac Amaru, é dicir, de Tupac, que ten o nome Tupac por Tupac Amaru, non? De Tupac, o rapero dos 80, de Public Enemy. Gústame Rage Against the Machine, gústame cousas moi diferentes entre sí. Fugees, por exemplo, Lauryn Hill, a música R&B, encantame o R&B, gústame moita música tradicional galega, son moi fan de Milladoiro desde que existe, era música que escoitaba desde neno. É dicir, realmente penso que a música ten tal cantidade de acentos, de variedades, de flexións, que é infinita. Dame pena non ter o tempo necesario para podela disfrutar e para podela estudiar. Son moi fan tamén de un xénero musical
teño un colega que é Abdel Jabbar Bulger, que é fillo dunha das eminencias nesta música, que é música gnawa, música africana. De feito, Abdel vive en Ourense, imos ir a Marrocos a finais de xuño a coñecer a seu pai, que é unha auténtica eminencia con 86 anos, dun instrumento que é o hashhush, que é o instrumento digamos que é o mestre de cerimonias desta tradición, a tradición oral, de 300 e pico cancións, que se conservan desde fai muitísimas décadas en bo estado, sendo cantadas por músicos gnawa. Gnawa quere decir en árabe diablos tolos. Diablos tolos. Se van eles diablos tolos porque cantaban e bailaban aquelo e os árabes decían esta xente está como unha regadera. Eles, digamos que ocuparon o nome, ¿no? Reconverteron o nome que en orixe era un insulto, sí, a un nome que para eles é con moito orgullo son os diablos tolos, os gnawa. Esa é música. Esta mañá nunha clase falamos un poquinho desta música, quen a descubra vai descubrir un mundo completamente hipnótico, música gnawa, escribes de G-N-A-U-A, ás veces G-N-A-W-A. Las otras veces. Bueno, pues nada, estaríamos aquí horas. Habitualmente, cando estamos cómodos, estaríamos horas. O que pasa que despois o podcast alárgase, pero temos un montón de notas para as notas do podcast, unha chea delas, asegúrote, porque eu quedei, bueno, menos mal que temos grabado todo, podemos un placer. Un proyecto Igualmente, que chicos. no sé si podemos llegar a hacerlo, ¿no? Pero bueno, por lo menos la idea está de juntar varios artistas de diferentes géneros y hacer pues una charla así Cando que irades. tipo En serio, esta. cando que irades, sí. Evidentemente, Sí, porque eso dá moito xogo, ademais. Sí, claro. Sí. Y estamos de verdad muy agradecidos por tu tiempo, por haber Gracias a vos. tenido una banal. Espera, non se vai notar no podcast, pero pedimoslle a Javier pedimoslle a Vitruvia que baixase a música para que non se escoitase tanto de fondo, e o único que conseguimos o sacar a música É que a xente fala máis alto. fala máis alto. Entón, unha vez máis demóstrase que a música amansa as feras. Vou che dar un truco de concerto que cando estás nun auditorio ou estás nun local e a xente está moi falangueira, como nun momento así de eclosión, como estas señoras que están falando aí abaixo tan alto, o que hai que facer é tocar, isto ya permítese facer, tocar a mesma frase que estás tocando, empezar a baixar a dinámica moito, tocar finiño, entón, empezas a escoitar e a persoa empeza a encollerse entón, cando para, volves a levantar o volumen. Ese é un truco de... Bravo pola música, sí, non se vai notar, por eso o comento, sabes? Bueno, Ave, moitísimas gracias. A los veciños de verdade, corazón. Sí, igualmente. A ver se conseguimos xuntar algún día aos entrevistados. Moitas gracias. Contade comigo, a vos, gracias. Recomendamos eu sempre quixen tocar a batería. ¿Ves cómo tienes algo de artista? Sí, pero porque, bueno, é o instrumento que máis me gusta. Sí. Eu son moi feliz tocando a batería. Eu toco a batería tamén desde adolescente, ademais. É un instrumentazo. En jazz é fundamental. Bueno, en calquera estilo moderno é fundamental. É un instrumento vital. Pero bueno, o piano, hombre, é o rei. Aí está. Moitas grazas. A todos por escucharnos. Hasta pronto. Grazas.